son. Antes imos facer un recorrido ao cine mudo, ao cine sonoro. Fai moitos anos o cine era mudo. Película. Acompañábanse dun piano en directo. Un momento. Entón, no cine mudo só se escoitaba o son dun piano? Sí, era algo así. Tamén usaba outros aparatos para facer efectos sonoros, como campanas. Choiva. Tormenta. Ruidos das pisadas. Páxaro. Pero no ano 1927 xorde o cine sonoro co estreno da película O cantante legal, dirixida por Alan Crosland, protagonizada por Al Johnson. E agora imos ver un fragmento da película. Mammy, the sun shines east, the sun shines west, but I know where the sun shines best. Mammy, Mammy, my heartstrings are tangled around. Alabama, I'm a coming. Sorry, I made you wait.